E un día desta semana, non sei se o martes ou o miércoles, o pescado, o sea, que non estaba, que cheiraba así, o sea, así, rotundo, levantaba, oye, isto que é imposible, o sea, que lle botas a un gato escapa, Unha chica que lle fixeran o vaciado, lle puxeron a seguinte comida unha fabada. Estes son só algúns dos exemplos vividos nestes últimos meses, unha situación que os levou a mobilizarse e iniciar unha recollida de sinaturas co fin de presentar unha queixa ante a dirección do hospital, o entender que non se podía soportar máis. O peixe, por exemplo, cheira, chega acartonado, malas condicións, as patacas crúas, non se poden prácticamente comer, hai desaxustes na medicación, na alimentación de cada enfermo, xente ca diabetes moi alta e lle traen unha comida moi azucarada, as mazáns asadas, por exemplo, veñen conxeladas. Xente que ainda come, bueno, pois ainda come, pero se un paciente que xa o home ou a muller xa non vai comendo, pasa isto e non come, e que non come. As bandexas de comida marchan de volta enteiras e moitos familiares optan mesmo por traer a súa propia comida da casa. As bandexas van casi cheas de volta. Entonces, claro, eso non pode ser. Que temos que traer, eu traio a comida da casa a miña nai, porque senón non come. E vamos aquí vindo casi 8 anos, casi moi seguido, casi todos os meses, por non decir. E teño que traer moita comida da casa, senón non come. O sea que tens que andar vigilando ti e dicir, coño, isto non lle podo dar. Eu estuve en Santiago, hai diferencia do clínico de Santiago aquí. Detrás da situación parecen estar de novo os problemas de recortes e unha concesión á baixa que vai en detrimento da comida que se serve, que afecta directamente á saúde dos pacientes. É un catering que ven de fora, que parece ser que hai uns meses cambiaron, 6 meses, non? E según nos comentaron, personal administrativo, que quen colleu a nova concesionaria colleu unha pola mitad de precio. Entonces, claro, os beneficios non se reducen, que se reducen a calidad da alimentación. Entonces, eso non o podemos permitir, porque nos vai, e non só nos afecta aos enfermos que teñemos aquí, nos afecta a todos, porque todos podemos pasar por aquí, por sorte ou por desgracia. Na busca dunha solución a este problema, esta mañá facían entrega á xerencia do hospital de numerosas sinaturas recollidas, en cuestión de poucas horas, entre pacientes, familiares e persoal sanitario do propio centro hospitalario. Nunha hora e cuarto recollimos firmas en todas as habitacións, porque quenes firman son os pacientes e as pacientes. Todo o mundo era nomearlle a comida e inmediatamente decían, trai firma. Non só eran as pacientes, sino que os familiares decían, nós tamén queremos firmar, personal sanitario, personal administrativo. Entonces queremos presentarlle isto á dirección do centro para que inmediatamente se cambie esta situación, porque non podemos agravar os enfermos, sino que temos que melloralos.